terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Moi boa tarde. Hoxe imos falar un pouquiño de Manuel María na súa relación con Vilalba. Empezando pola tribo. A tribo de Manuel María era o lugar onde naceu, o que lle deu realmente personalidade e o que o fixo cantar durante toda a súa vida. Era Outeiro de Rei. Despois do Outeiro de Rei, pois viña a grande chaira, a Terra Chá. E nesa Terra Chá, pois situou, obviamente, pero con moito corazón, a cidade de Vilalba. Vilalba, polo tanto, era a capital da Terra Chá. O libro Terra Chá, un dos máis fermosos da nosa literatura, cantando aquelo que levamos desde que nacemos, é dicir, desde o berce, hasta aquelo que adoramos, é dicir, Galiza. E ese libro, hoxe, é un libro realmente de etnografía, porque estuda todos os campos que ten unha terra, incluídos, obviamente, a xente, as súas xentes, que é o termo que domina precisamente ese libro. Nese libro canta Vilalba dunha forma reiterada, en todos os seus aspectos tamén. Canta as súas xentes, os poetas, as poetas, cos que falaba constantemente, as visitas, as viaxes que fai Manuel María Vilalba, o grande río, Magdalena, primeiro, el dice que o neno, cando é neno, cando pasa por Vilalba, a súa gastronomía, as festas, as feiras. Eu lembro moito a primeira vez que me levou a Vilalba, e que fomos, levoume a Casa Anduriña para que probase o roscón de Vilalba. Eu realmente encántame, adoro os doces de améndoa. E o roscón, desde logo, maravilloume tamén, de tal xeito que despois, desde Lugo, pois iba moitísimas veces e levei a moita xente tamén a mercar ese roscón de Vilalba, que é outro monumento. Pois, si vemos o Terra Chá, un libro tamén moi interesante, tamén polo seu deseño. A portada é de Luis Seoane e os debuxos interiores son de Isaac Díaz Pardo. Por lo tanto, conforman esa xoia en distintos aspectos artísticos, obviamente. Si o miramos, incluso por riba, vemos que Vilalba está constantemente pois impregnada desa beleza, da brancura que ten e do canto que lle fai Manuel María. Eu creo que poucas cidades teñen poetas que as canten con esa profundidade e con esa constancia, porque non é só Terra Chá, é realmente toda a obra poética de Manuel María na que sale constantemente esa cidade. E vou ler simplemente dúas estrofas do poema que lle dedica a Vilalba, e hai outros, o Madrigal, hai outros no que canta as zoqueiras, as abidueiras, os zoqueiros, os ríos, como decía antes, e a grande torre, a torre medieval. Pois este, que chama Vilalba da Terra Chá, comeza con esta estrofa. Vilalba, dona da chaira, soportando un ceo gris, sobre a gracia da velaira anda a cantar o malvís. E remata así. Ouvila do amañecer, misteriosa, silandeira, fírgua de lúa a tremer da color da bidueira. É unha introdución para expresar tamén a miña extrañeza de que, reivindicando desde hai anos o que a Casa de Cultura de Vilalba leve o nome de Manuel María, siga habendo certa oposición a aceptalo así. Un poeta, un home que cantou desta forma un país, unha cultura, unha cidade como é Vilalba, creo que sería pois óptimo e sería de xustiza tamén, sería de agradecer que cando vayamos a Vilalba e miremos para a Casa de Cultura, vexamos
ese rótulo co nome Manuel María, porque é de xustiza e estou seguro que será aplaudido por todos os habitantes de Vilalba, da Terra Chá e de Galiza.